A primeira sabe moi ben porque o club non tiña ningún ese primeiro título, non? Pois, sobre todo por moitos xogadores non ter ningún, pois sabe moi ben, e despois tamén a continuidade de conseguir o segundo, pois tamén é bonito, non? De seguir aí, pois para nós, para o club, para o patrocinador, creo que é algo importante e ao final, pois o significado desa Copa Galicia. Creo que non foi plácida, e sobre todo que empezamos por atrás no marcador, tal vez eso nos fixo reaccionar, non? Eso dixonos, señores, que o partido é outro, marca outras directrices, creo que aí reaccionamos ben, tuvemos moito máis ataque, moita máis intensidade nesa zona de finalización, ao final pois esa brecha que se abre no primeiro tempo. Tal vez o segundo despois, pois con ter esa comodidade no marcador, a naturaleza humana pois tende a xogar máis acomodado sin querer, non? Eu creo que renunciamos un pouquiño tamén a esa zona de finalización co 5-1, pero para nada foi plácido. A raíz do 1-0, non? A raíz, bueno, do 0-1, eu creo que aí reaccionamos, e creo que o gol, é curioso dicilo, pero nos fixonos ben porque estábamos perdendo todas as segundas xogadas, todos os duelos, e ese gol que ven dun barullo, e de salir unha segunda xogada nos marcan gol, e foi o que nos fixo espabilar, e ao final, pois ese rédito a ir ao descanso.